Non ligarás moito, verdade? Debes cuidar a túa imaxe. Iso é o primeiro. O primeiro? Non, o único importante. Se non es perfecto, non triunfarás. Corpos Danone e cerebros Petit Suisse. Irene, sabes o que me gustaría facer agora? Encantaríame que fósemos navegando os dous nunha góndola por Venecia. Imagínalo, Venecia, a luz da lúa, parece que está. Estaría ben unha bella ronda. Por que quedas calado? Que te acontece? Estaba a imaginar a sensación de subir un avión. A min dáme moito medo pensar que poida caer ao mar. Mirar a todos os lados e ver só auga. Que horror! Eu vou contigo. Se ti ves ao meu lado, todos os meus medos desaparecerán. O importante é que agora estamos xuntos. E aínda que no futuro nos queiran separar, o importante agora é gozar das cousas pequenas e vivir o presente. Si, de todos os xeitos, aínda que nos queiran separar, poderemos pensar o un no outro. Ninguén poderá roubar os nosos pensamentos. Guille, sabes unha cousa? Eu tamén te quero. Por fin atópovos. Que pasa, Guille? Chamoume Silvia desesperada, berrando que Laura morrera. Imaxinádesvos? Laura morta, por sobredose. Non mo podo crer. Aínda non mo creo. Maldita droga! Pero se onte estivemos xuntas, e parecía estar totalmente recuperada. Ela aparentaba que si, pero só era iso, pura apariencia. Que barbaridade. Ti coñecías ben a Laura, Beatriz. Por que non nos lo dixeches? Igual poderíamos haber axudado en algo. Advertiño miles de veces. Dicíame que a vida había que vivila rapidamente, que había que gozala a tope. Pero nunca quixo entender que o que a droga ofrecíalle non era vida. Acordádesvos? Sempre foi o corazón da cuadrilla. Coincidíamos en tantas cousas, os problemas económicos, familiares, e agora unha parte de min verse con ela. Sempre foi unha imbécil. Pero Paula, como podes dicir unha cousa así nun momento semellante? Pero que dis? Ti si que es unha imbécil, xa che gustaría a ti ser só a mitad do que foi ela. O que ela foi, que foi, Beatriz? Eu voucho dicir, foi unha marioneta que se deixou arrastrar. Non tivo coraxe para acabar con todo. Cantas estivemos enganchadas ao tabaco? Eu, un bo día, decidín deixalo, e deixeino. Pero non é o mesmo, Paula. Cando a droga che aprisiona, faiche ser unha inútil sen vontade. Unha enfermidade que non podes saír ti soa. Ti que vas a ver? Ti sabes o que ela che contaba. Mentiras! Non sei, por que non quixo? Mira, Paula, tes unha idea moi equivocada das cousas e quizás algún día daste conta. Ben, Paula, dicirte que abres o gimnasio que estudiar. Non, hoxe non podo, que estamos nos finais. E non sei que me pasa con matemáticas, que nos exames póñome moi nerviosa. Que me vas a contar a min? Eu xa non sei como vou estudar. Pero bueno, unha vez no gimnasio, mira no feito. Relaxámonos, despexámonos un día de trigonometría e pillamos un pouco de caña. Non, non podo. Teño que aprobar este curso, xa sabes, na miña casa a economía está regular. E teño que atopar un traballo este verán para poder axudar a miña nai. Tan mal está o tema. Bueno, as miñas irmás casaron. E só quedo eu. Sabes cal é unha das miñas maiores ilusións? Cal? Levar a miña nai a ver o mar. Imaxínalo, nunca viu o mar. Ai, que pena a túa nai, Diría, esta é a miña Paula, que aínda va cando falar coa nena. Si, ten postas moitas esperanzas en min. Dáme pena o mal que pasou para sacarnos este tiempo adiante. Anda, mira quenes están aí. Como vos vai a vida? Imos tirando como se pode. E vós? Non hai nada máis que ver as señoritas para saber que estades moi ben. Estades moi perdidas. Nós, vós si que estades perdidos, sobre todo ti, Óscar. Dende que deixamos o instituto, vainos de morte. E ao mellor, atopamos algo distinto, alucinante, xenial. Mira, imbécil, mira, mira. Que? Drogas? Fas esta maravilla túa, non me sinto esta guardada. Vete, Paula. Espera, aínda que só sexa por curiosidade. Queredes probala? Invitámosvos. Probades un pouco, se non vos gusta, pirades vos. Eu voume, pénsao, que necesidade temos de probala? Es unha cobarde. Paula é máis valente ca ti. Veña, só unha vez, probamos e ímonos. Aventura, é aventura. E que dime, colega? Es unha cobarde. Que son unha cobarde, por non deixarme arrastrar por vós. Pois xa ves, non me dá gana. E ti, Paula, es a menos indicada para facer o que vas facer. O que vou facer? Que vou facer? Falabas da túa nai, da túa solución, e vas tirar todo pola borda por facer caso a esta chusma. Chusma! Repite un cuarto chocolo. Aínda non naceu o tío que me parta a miña cara. O xoven JMS, de tan só 21 anos de idade, foi atopado morto no barrio do Couro. Os seus restos atópanse no cemiterio da cidade á espera de ser inhumados. A causa da morte foi unha sobredose de droga que, tras unha insuficiencia respiratoria, produciulle unha parada cardíaca. Onte foron atopados no seu domicilio dous nenos de 5 e 3 anos respectivamente. Os veciños denunciaron os continuos choros dos pequenos. Ambos os dous atópanse ingresados en perigo de inanición. Son fillos dunha parella de drogadictos. Tras ser localizados, afirmaron levar 3 días sen visitar o seu domicilio. A nai dedícase á prostitución para poder sufragar os gastos das drogas. Os delincuentes foron detidos pola policía. Un deles de 19 anos. O outro de 22. Ambos os dous foron postos a disposición xudicial. A desafortunada avoa levaba 50 euros que os mozos necesitaban para o consumo de heroína. Que barata a vida da pobre muller. Esto que son. Miles de mozos morren cada ano no noso país vítimas das drogas. A dependencia fai do drogadicto un enfermo incapaz de retomar as rendas da súa propia vida. A causa da droga, maltrátase. Viólase. Róubase. Prostitúese. A droga é motivo de abandono de nenos. De violencia contra familiares e amigos. De morte! Non tes dereito a xulgarme. Por que me miras así? A túa vida sempre foi máis doada ca miña. É lóxico que ao que caes nas drogas fose eu. Si, enriba teño que aguantar que te fagas a víctima. Eu nunca te xulguei, sabes que a nosa amizade está por riba. Sempre procurei axudarte, o mesmo que ti a min. Recordo que opinabas sobre toda esta merda. Xa estás outra vez, sempre dicíndome o que teño que facer. Pareces a miña nai, ti, colega, fuches a miña amiga. Imos deixarnos de reprimendas, vale? Imos bañarnos un anaco. Míranos ben e falamos máis tranquilas. Díxenche que xa non es a miña amiga, ódiote. Ti tes a culpa. Permítete a drogadicta, que te venda, que te os mozos. Ti tes a culpa de que perda a miña amiga. Es unha fantasma que se mete no corazón e destrúe a inocencia da xente. Paula, déixao xa. Non ves que estás a destruír a túa vida? Falo pola túa nai, polo teu noivo. Paula, deixa a droga. Que non tes nada que me reprochar? Seguro que tamén preparaches un discurso. Non, Paula. Eu quero, recordas? O que pasa é que cada día estás diferente comigo. Xa non me falas das túas ilusións. Estou moi preocupado porque xa non és a mesma que coñecín. Di que xa non me queres. Ao máis mínimo problema todos desaparecedes. Eu non cambiei, sodes vós. Pero, Paula, de verdade crees que se me importases estaría aquí? Estaste destruindo por dentro e por fora. Invítote a un xelo deses que tanto che gusta. Un anaco de chocolate. Odio que me teñades lástima. Para min non existes xa. Estás morto vaite e non volvas nunca. Que queres de nós? Afástate! Estás quitando todo o que daba sentido á miña vida. Ela apareceu na miña vida enchendo todo. E agora, mira agora! Enches a vida dos mozos con falsas promesas. Non necesitamos as túas sucias drogas para vivir. Déixanos en paz. Dame unha oportunidade para demostrarche que sigo querendo. Déixame estar ao teu lado. Queres escoitarme? Machito. Así vexo boa xente, lévanme dando a bulla todo o día. Quen che dá bulla, tía? Son capaz de matalo. Que? O meu noivo, mai, todos, todos! Estou harta, teño ganas de deixalo todo e desaparecer. E que desaparezcan da miña vida. Vaite da casa. A vida en solitario non está tan mal, sabes? Eu fume e agora estou a gusto, sen ter que aguantar as reprimendas do meu pai, os choros histéricos da miña nai. Si, na rúa vívese ben. Eu deixei os estudios e vin a este barrio en busca da miña verdadeira familia. Pero agora fago o que me dá a gana e ninguén se mete comigo. Credes que non o pensei, pero é que non sei a onde ir, nin como vivir. Conta connosco. Os colegas deben axudarse, porque tamén nós pasamos por aí. Somos yonkis, tía. Un momento, a min non me metas no teu rollo, ionqui seralo ti. Mira, guapa, ti estás de merda ata o pescozo, coma nós. Ti si es unha merda, pero eu non son unha ionqui. Ti es yonki, gústeche ou non, e decataraste cando queiras sair da droga e xa non poidas. Deixádevos xa de reprimendas. Paula, escoita, hai recursos para vivir. A fin de mes, os vellos cobran as pensións, na porta de calquera banco ou na praza Mayor. É cuestión de asociarse e pensar. Un tiro por aquí, restaperro por alá, e mesmo podes vender o teu corpo. Ánimo, somos jóvenes e con recursos. Veña, tía, déixao xa. E ti, Abraham, sácate un chute e poñémonos contentos. E que pare o mundo. E que se pare o mundo. Pero Paula, filla, dende cando che acontece todo isto? Os meus ollos están secos de chorar. Te que o ceo que esqueza todo este horror. Xa non es a mesma, non falas, estás irritable. Por que me fas isto? Sempre che gustou o papel de víctima, mamá? Sabes unha cousa? Agora son máis valiente para dicirche o que penso. Eu non estou a facer nada malo. Ti non es a víctima. Pero Paula, crees que non me decatei de que me roubas diñeiro? A miña ilusión era poderte darte uns estudios, unha formación, para que nunca ninguén puidera enganarte nin explotarte. Crees que non se me parte a alma ao ver o pouco que teño? Que a duras penas aforro para os teus estudios. E róubasmo para gastar en droga. Déixame cos teus contos de sempre. A min que me importa todo iso? A que vai a parar xa non é a miña filla. Non vales nada xa. A sucia droga e eses amigos teus esnaquizaron todo ese mundo que eu tiña pensado para ti. En ti xa non hai un ser humano, senón un despoxo. Non sigas, dixeche xa bastante. Tomei a miña propia decisión. Voume. Non, Paula, eso nunca. Arranxarémolo. Que soa estou. mundo que deixaba atrás choraría a súa ausencia. Posiblemente atopara no amanecer, tirada en calquera esquina, soa. Morreu sen apenas darse conta de que vivía, con frío no corazón. A vida abandonou o seu corpo esperando que algunha man amiga a rescatase da súa agonía. Co rostro pálido, os puños pechados e os ollos semiabertos, deixou tras si un pequeno recordo. Na súa pobre lápida podía lerse: A túa familia, o teu noivo e os teus amigos non te esquecen. Paula foise para sempre á alba de calquera madrugada de xaneiro. Un momento! Quen escribiu este final para a miña historia? Fun eu. Son eu quen che creou. Quen copiou a túa historia das moitas que hai na rúa. Acaso non ves lóxico que teñas que morrer? Non, non quero morrer. Quero vivir. Suplícoche que me deas outra oportunidade. Outra oportunidade? Para qué? Para seguir drogándote? Para insultar os que te queren? Para seguir enganándote a ti mesma dicindo que non consumirás máis droga? Outra oportunidade? Para qué? Déixame vivir. Que inxenua es. Cando víache na miña mente, soñábate sempre íntegra, unha muller forte. Nunca pensei que a túa debilidade chegase até ese punto. Pero aquí estás, suplicando non morrer. Estaba previsto que ahora rematase aquí. A experiencia dinos que a vida de outras Paulas rematou así. Que vou a contar se a historia non remata así? Conta que quero vivir, conta que vou a loitar. Sé valente, Paula. Recorda que estou a esperar para quererte. Filla miña, recupera o xuízo e volve a casa, quérote. Imos, Paula, e quítate o cine, gorrona. Din que os gondoleiros contan historias marabillosas e a luz da lúa de veces aparece detrás. Non te deixes enganar por eles. Tratan de envolverte en falsas promesas. Todos te abandonaron hai tempo. Recordas? A única que nunca te abandonará será ela, a droga. A túa única amiga. Non! Non quero morrer! Quero vivir, camiñar. Quero soñar á luz da brúa. Desexo loitar. Quero volver rir coas miñas amigas. Sentir raios de sol sobre o meu rostro nas frías mañás de inverno. Sei que para soñar só fan falta ilusións. Levántate xa, non te deixes enganar. Fóra a droga, abonda xa. Na miña vida faltan cousas por facer. Teño plans, só plans. Aínda que sei que no camiño, ata que chegue a esa vida que tanto soñei, voume equivocar. Es unha fantasma embusteira que te quere aprisionar e coas súas poutas de ferro te quererá matar. A droga é un grande inferno. Nas lapas quentes da cal se queiman como acusados mil vítimas inocentes. A droga é unha nube, ao principio de cores, que conforme pasa o tempo dá moitos desgustos. A droga é un grande enterro, en caixa dourada, da daga nos restos da túa alma mutilada. A droga é unha batalla entre navallas de aceiro. A un lado a túa vida, a outro o diñeiro. Xaque ao cabalo! Son libre!